Ás veces, na vida mesma, pasan estas cousas. Mirade, esta historia dun punteiro, mirade que cousa, está sin rematar. Cando está rematado, mirarémola. Mirade que cousa, Este punteiro pinteno de negro, e foi... non me gustaba, era feo. E se para min é feo, non podo facer un chollo e dicir, que o coma outro. Non, era feo, non me gustaba. Entón, claro, esta mañán, decapeino, quiteille a pintura que lle metera, e estuve a punto de tirar con el. Vou tirar con el porque non me gustaba, era feo, feo como a cona que botou. Feo. Moitas veces na vida, cando emprendemos unha cousa, resulta que cando vemos os primeiros pasos é feo, non nos gusta, entón deixámolo. E chegamos a dicir, isto non é para min, porque nos saliu algo feo ao principio. É dicir, non perseveramos, non estamos, se quero facelo, por que non o vou a facer? Temos que aprender os pasos. Bueno, non o tirei, estuve a punto de tiralo, e daqui sae unha fermosura. Mirade que pasada e está sin rematar. Cando fagades algo, facelo hasta o final. Inda que miredes que está feo, facelo hasta o final. Non desbotar a vosa idea. Pode ser un tren perdido. Veña.